Capítulo 1. Achado fortuito pon ao descuberto rede de narcotráfico. Cousa cantada aquela do helado e do rego. Mais era a lei do silencio. Se cadra é a mellor expresión, a máis acaída para o caso. Remusmus de aquén e de alén, falares coa boca pequena, de desembarcos, de interrogatorios infrutuosos, de inútiles pescudas policiais, todo aparentando igual, que nada pasa, os mesmos devalos, as mesmas preamares, algún cartón de tabaco americano varado na area, flotando na auga, pescado no tramallo, nada extraño, cada vez co recordo. O que xogabamos no obradoiro do Padriño. Ás veces todas a un andar, que até coincidían 4 chalanas para construir a un tempo. Que portento el. E mentres a esta lle colocaba o rodamento de proa, a esoutra o pano de popa, aquela o esqueleto tiña composto e a cuarta as chumaceiras por terminar. Tratábase do Celso, do mellor carpinteiro de Ribeira e con maior fama na redonda. A Ribeira, un dicir. Unha simple metáfora, pois a eira onde vai a súa primitiva función. Era hoxe o seu modesto estaleiro.